Boa tarde. Imos proseguir con esta sesión de memoria. Imos comezar esta sesión, esta mesa redonda de reflexión e debate, na que intentamos, seguir aportando achegas alrededor desa perspectiva tanto da fotografía da época como da protagonista da xornada, fotógrafa e autora. E, por tanto, para iso temos tres especialistas que intentamos que nos den tres perspectivas que creo van ser complementarias. En primeiro lugar, intervirá Roberto Quintero, que ele é fotógrafo, é dunha familia de fotógrafos, é irmão e, por tanto, vai dar esa perspectiva máis da experiencia e da súa especialidade da fotografía publicitaria. De seguido, María Mercedes vai dar unha perspectiva da fotografía en xeral e unha reflexión alrededor da xornada. Ele é fotoperiodista e, por tanto, ten unha visión do fotoperiodismo e participou en diversas experiencias fotográficas. E Víctor, tamén, que ten unha experiencia, ten estudiado a fotografía e, por tanto, dá unha perspectiva máis de análise ou vai nos intentar facer unha aproximación da fotografía da época e de algúns aspectos tamén que creo que nos van servir para esta reflexión nesta tarde de outono. Sin máis, damos a palabra para comezar a sesión a Roberto. Boas tardes. Funciona? Vale. Vou a falar nos dous idiomas oficiales. Quero dicir que a veces é máis fácil falar en castelán e outras veces é máis fácil falar en galego. Bueno, vale, de acordo. Pisoume un pouco o que eu tiña que dicir, miña irmá. Pero, bueno, vou a ver se completo algo das cousas que dixo. Hai algunhas cousas que quero puntualizar despois, dentro de la vida de mi hermana, de su vida profesional, y la parte técnica que aquí en el borrador que me mandaron, que era como innovador, fotográfico, técnico, pero bueno. Mi hermana siempre tuvo inquietud por los últimos adelantos. Se empezó, antes de que yo me dedicara a esto, cuando estaba estudiando en Vigo, con el día transfer. Era un proceso que daba una calidad extraordinaria, pero complicadísimo, porque había que hacer 3 negativos con 3 filtros distintos, después había que hacer 3 matrices, había que teñirlas y por registro imprimirlas. Daba unas fotos fantásticas, pero eran muy bien para portadas de revistas, sobre todo norteamericanas, porque eran los que podían pagar ese proceso. Para fotografía de estudio era imposible. Entonces, era muy bonito, se hicieron las diapositivas, quedamos todos maravillados. Hablo del año 57, 58, pero no se pudo llevar a cabo. En el año 61 yo hice el primer cursillo en Amberes de fotografía de laboratorio de color y fue cuando ya en el estudio de Mari montamos el laboratorio y se empezó. Lo que pasa es que aquello iba un poco lento porque yo tenía el enemigo en casa, que era Mari, que pintaba de maravilla. Y cuando a la gente se le ofrecían fotos, se decían en color pintado o color directo. Y aquello color directo que era, bueno, pues el que no era pintado. Y la gente, todo el mundo, color pintado. Las fotos las pedían en color, pero pintadas por Mari. No sé si se acordará ella, unos carnavales, se puso enferma y entonces esa fue la ocasión. Y en la ocasión la pintan verde, ¿no? Entonces, a la gente se le ofreció, sí o sí, el que quería fotos en color tenía que ser en color directo, porque ella no estaba no podía pintarlas. Y además aquellos trajes que venían de lunares, de Baralais, pintar todos aquellos lunarcitos en fotos 18-24, era un trabajo. Y fue cuando realmente empezó la fotografía en color en el estudio de mi hermana a funcionar. Tenía de aquellas muchas complicaciones. La iluminación, no podía tener un contraste muy elevado, en fin, una serie de complicaciones. La gente se quemaba debajo de los focos,
porque eran exposiciones, películas muy poco sensibles, exposiciones muy prolongadas. Entonces, cuando que viene el segundo salto, decide pasarse a los flashes. Era un sistema totalmente nuevo, pero se pidieron los flashes y cuando vinieron, ese mismo día, por la tarde, arrinconó todos los focos de tungsteno, de luz artificial, de luz incandescente, y se puso ya con los flashes. No se volvieron a usar más. Bueno, sí, quizá 20 años después, haciendo otro tipo de fotos, usó también otra vez la iluminación de tungsteno. Siempre fue así, muy arriesgada. O sea, no le importaba. Se ponía, dice, esto tiene que funcionar, y efectivamente funcionaba. Otro paso importante, que yo también participé porque yo lo había visto en una revista, y que era el proyector de fondos, de forma que tú retratabas una persona delante de un fondo, tú ponías una diapositiva que proyectabas y esa persona salía en el ambiente, salía en el exterior. Sobre todo fue en la época en que se empezó a estilar mucho el reportaje en exteriores, y mi hermana no salía a los exteriores. Alguna boda que se hacía de reportaje, que tenían la suerte, los privilegiados, iba Mari, íbamos 3. Yo usaba la cámara, ella disponía, había la composición y otro ayudante más. Entonces, pues, claro, la gente, muchos ya pues decían, pues hacemos la foto fuera. Y fue cuando se pensó en esta solución, que era ese proyector. Y esto, pues, lo fuimos a ver a Alemania, a la Fotoquina, una de las ferias, y encontramos efectivamente este proyector que yo había visto, que era de la misma casa de la que teníamos los flashes. Y muy bien, vimos unas pruebas que nos enseñaron unos resultados y estupendamente, pero tenía un pequeño problema, era que todas las fotos eran de 3/4 o bustos. No había una sola foto de cuerpo entero. Entonces, ¿qué pasa? Tenía una pantalla, la pantalla era una pantalla especial. Resulta que no tenían pantalla para el suelo, entonces las fotos estaban todas condenadas a ser de 3/4, de busto, de primer plano, con un fondo que tú le quisieras poner. Entonces, buscando por la Fotoquina otros sitios, encontramos otro proyector de fondos que era de una fábrica francesa que no daba la misma calidad que este, pero sí tenía suelo. Entonces, claro, dijimos, ya está, combinamos la pantalla de uno con el suelo del otro. Como la casa estaba muy interesada en la venta, conseguimos que le comprara a los franceses la pantalla del suelo, que después la compraron para muchos más fotógrafos, porque ya aquí los que vendieron en España, todos venían con el suelo. Entonces, se empezó en ese momento, y también era un sistema complicadillo. De hecho, hubo muchos fotógrafos, bueno, muchos no, un sistema caro, que lo intentaron y al final se aburrieron y terminaron arrinconándolo. Sin embargo, Mari hizo cosas verdaderamente fantásticas prácticamente desde el primer momento. Había que tener mucho cuidado con las luces, que no incidieran en el fondo, porque si no cambiaba la proyección, y que no te quedaran las figuras levitando, tenías que buscar muy bien dónde apoyarlas, que las luces del paisaje no fueran totalmente contrarias a las que tú le ponías a la modelo, porque si no cantaban, claro. Y entonces, pues esta fue la segunda aventura. Después se abandonó, cuando fue el color ya en cantidad, se abandonó la placa que usábamos, porque hasta entonces se había trabajado todo en placa de 912 o 6x9, pero sobre todo en 912, y se pasó a la película en rollo. Pues claro, la película en placa era carísima. No hay que olvidar que éramos unos fotógrafos que vivíamos del trabajo y tú tenías que tener unos precios que fueran asequibles a la gente. Entonces, esos fueron 2 o 3 pasos de los que yo participé o colaboré, algunos no estando ya con ella, pero vamos, que sí que los vi. En alguno, por ejemplo, como fue el proyecto de fondos, aconsejé. El laboratorio de color, donde primero que estuve en el estudio de Mari. Allí pasamos de las cubetas a los tanques, en fin. Fueron siguiéndose todos los pasos a continuación unos de otros. En cuanto a la parte personal, Mari, el reconocimiento fue instantáneo. No pasó penurias ningunas. Es así, aunque a lo mejor a alguno pues, le parezca raro o le moleste porque pensó que no, fue instantáneo. Cuando hice la primera exposición, no sé si es porque era novedad o por lo que fuera, fue un éxito, pero instantáneo. Siguió trabajando en el estudio de Lugo, siguió perfeccionándose, y cuando hizo la segunda,
que es la del 47, me parece, o así. No, la segunda, la de Lugo, la del Centro de Iniciativas y Turismo. Bueno, pues esta también fue lo mismo. ¿Qué pasa? Se empezó bien, se empezó por arriba, lo que ella comentaba, se invitó a la gente, o se le propuso fotografiarla para una exposición. Y a todo el mundo nos gusta. Bien, es una cosa de participar en estos eventos y tal, y de aquellas que la sociedad tenía pocas cosas, más todavía. Y cuanto más importante fueras, más te diferenciaras de los otros, todavía mejor. Entonces, ya fue un reconocimiento total el segundo. Y cuando vino para Vigo, lo mismo, porque además para Vigo fue en 2 etapas. Se vino, se hizo una exposición y se empezó por la sardinocracia, que le llaman ahora. Aquella, la High Society de Vigo, pues eran los fabricantes de las conservas y algunos más, los astilleros. Y claro, se empezó por arriba y está visto que si tú quieres triunfar es que hay que poner las cosas caras. Es una de las mejores maneras, porque la gente pues no puso pega ninguna, pero claro, fueron pues, no sé, 15 o 20 personas las que se fotografiaron para participar en esa exposición. Y entonces, pues igual el reconocimiento fue total y cuando, como iba tan bien, la gente llamaba para hacer fotos, hacer reportajes, fue cuando se decidió montar otro estudio en Vigo. Y efectivamente ahí sí hubo ese bache que comentó Mari, que la gente que se había fotografiado para la exposición, pues no acudió en masa al estudio. Y el resto del personal, resulta que, como había hecho las exposiciones que había hecho y la gente que había salido, pensaban que allí era inasequible hacerse una foto. Entonces la gente no entraba, o entraba poco. Eso fueron ahí un tiempo duro hasta que la gente pues se dio cuenta que hacían fotos y que eran asequibles por todo el mundo. Y eso fue el punto que tuvo un poquito más duro, porque el reconocimiento social y profesional lo tuvo siempre. Pero eso fue así desde el primer momento. Hay personas que lo pasan más difícil, tienen que tener un recorrido, pero ella ya trabajando como profesional ya tuvo el reconocimiento, pero prácticamente instantáneo. Voy a acabar, porque lo breve ya sabemos. Hay una cosa que no contó, que cuando dice que fueron para Francia, ella está hoy aquí y yo más todavía por un despiste, porque resulta que se subieron al tren en Madrid para ir para Barcelona y cuando iban en el tren ya a medio camino, pues iba cargado de mujeres y niños. Bueno, mi madre iba allí con su hija, pues una más entre tantas. Empezaron a hablar cuando llegan allí, cuando cojamos el barco, cuando nos lleven, cuando tal. Y cuando lleguemos allá, ya verás, los niños al colegio y tal. Y mi madre dijo, pero bueno, ¿a dónde vamos? Iban camino de Valencia para embarcar a Rusia. Bueno, pues entonces, claro, cuando ella preguntó, se aclaró la cosa y como pudieron, me parece que fue en Zaragoza, se bajaron y cogieron otro tren para la frontera catalana y llegaron a Barcelona. Pero vamos, si llegan a seguir en ese tren, iban como los borregos hubieran entrado en Valencia con todo el mundo en el barco y, en fin, bueno, claro, yo no estaría aquí. Yo sí, me gustaría de bailarina rusa o de ingeniero, pero vamos, de fotógrafo no creo que coincidiera. Esa fue la verdad. En el estudio, el trabajo estaba, bueno, quiero aclarar, ya no es por molestar, pero es para puntualizar. Había hombres, bueno, o nenos. Estaba Pepito, que era el retocador, estaba Alfonso, que estaba en el laboratorio, estaba Fernando, que era el retocador, estaba yo, que ayudaba, estaba Antonio, o sea que ya veis. Pero bueno, un momento que éramos, yo no sé si éramos 10 o 11, algunos estaban de media jornada, pero los otros, de media jornada me parece que había uno, pero hubo un momento que estábamos casi 50-50. O sea que eso hay que puntualizar porque es así, además, durante bastantes años. Después de que yo me marché en el 70, sí que ya la cosa ya fue bajando, bajando y al final quedó todo, quedaron mujeres todas. Quedaron todas las mujeres. Pero al principio sí hubo, sí, en el laboratorio estuvo mucho tiempo, Alfonso estuvo, Fernando de retocadores, Pallín estuvo hasta los años 70, 72, en fin, no sé qué quede eso ahí. Vale. Bueno, no es por reivindicar, es por puntualizar. Vale, pues yo, mi
speech. Ya está. Moi ben, moitas gracias. Moitas gracias por eses recordos e esas apreciacións sobre a historia técnica da fotografía e historias tamén persoais. E pasamos agora a Mercedes, que como fotoperiodista e como profesora, pois vai facer unha reflexión tamén alrededor do traballo das mulleres na fotografía. Cando queira. E o cable corto. Igual o outro seguro que dá máis, ou este. Vale, os dous. Xa está. Boas noites, estou encantada de estar aquí, que me invitaran as organizadoras, as coordinadoras e todo o Consello da Cultura. Pareceme que é superinteresante, ou foi superinteresante facer estas xornadas sobre a muller e a fotografía, como eu lle chamo, cando lle decía a xente que iba a participar nunhas xornadas, eu decía muller e fotografía, e facéndolle unha homenaxe moi grande a Mari Quintero. E, ademais, miña tocalla. Chamámonos Mari. Pola mañán, a presentación da súa filla foi emocionante, foi, a verdad, maravilloso, foi un caramelo ao principio, pero despois, a outra parte foi así a realidade, a realidade das nosas alumnas, das nosas mulleres fotógrafas, que neste momento, vendo todo o que foron presentando tanto Natalia como Rosa, Xisela e Nerea, pois está difícil para traballar no que lle gusta, que é a fotografía. Pero, seguindo o exemplo de Mari, pois de Mari Quintero, eu creo que todo se consigue. Decaendo, pero volvendo a levantarse, collendo impulso para coller carreira, non para ir para atrás, sino para continuar. Esforzándose e, ao final, todo se consigue. Eu que lle digo ás miñas alumnas e aos meus alumnos que esforzándose todo se consigue. A pregunta de principio de curso case sempre é a mesma, non sei se lle pasa a Rosa e a outros compañeiros, pero e isto ten salida? Esta especialidade ten salida? Que vamos a decir? Pois sí, hai que esforzarse e, ao final, cando se fan as cousas que o dixo Mari, algo que lle gusta, cando facemos as cousas que nos gustan, algo que nos gusta, ao final conseguimos traballar en eso que nos gusta. Ben, empezamos... Eu quero facer un análisis que fai 3 anos. Eu non traio así moito preparado, algo, sí, bastante, pero non así unha cousa, fui intentando facer así, hilvanando, con retaliños que fui collendo de todo o que fostes falando. Bueno, cheguei a algunhas conclusións, ou mellor vos chegastes a algunhas conclusións e fixéstenos chegar a algunhas conclusións con todo o que vos fostes analizando. Eu fai 3 anos empecei a tese. Abandonei, non? Porque me agobiei un pouco, porque prefiero facer investigación sobre a muller e a fotografía pois pola miña conta, sin ter que facelo acabar dentro de 5 anos. Pero empecé primeiro facendo o meu título da miña tese era a evolución da técnica fotográfica en Galicia desde os principios hasta a metade do século XX. E empecé a entrevistar a fotógrafos. Tiña pensado entrevistar a Mari Quintero, pero empecé polos de Ourense porque estaba traballando ali. E dixen, bueno, vou aproveitar, porque así foi, só estuve 1 ano na escola de Ourense e xa voltei para aquí. Entón, foi un da Scratch, Mazaira, Villar, ao mesmo tempo entrevistei aquí ao señor Guitián, escoitei unha entrevista de Camaño e sempre salían as mulleres. A súa muller era a que estaba no estudio, a súa irmán era a que arquivaba, por exemplo, os Scratch teñen un moble enorme con un montón de arquivos, todos con nombres de todos os clientes, súa irmán, e así, entón, eu dixen, é que isto é absurdo. Eu que teño que facer é unha historia da fotografía e a muller. Aí descubrín algunha cousiña que se lle esqueciu a Natalia, que despois estivemos comentando, non sei se Natalia está por aí, se marchou, pero era que Camaño foi mobilizado na Guerra Civil, e cando se foi á guerra, pois a súa muller
quedou co estudio. E despois, cando el voltou, ela montou un estudio en Carnota que chamou ese estudio Foto Chiquitina. E iso aparece nun libro publicado, un álbum publicado polo Centro de Estudios Fotográficos de Vigo, así, en 4 liñas, nada máis, vale? Ese libro era para Camaño, pero eu creo que temos que nós, todas, coller isto e facer un estudo sobre Teresa Louro, que era a muller de Camaño. Hai outra, entrevistei ao señor Guitián, un fotógrafo que ahora mesmo ten, creo que 89 ou 90 anos, ainda fai pouco se fixose unha exposición sobre as súas fotografías, e fixenlle varias entrevistas. El foi de aprendiz no ano 36, de aprendiz para o estudio de Casado, aquí en Santiago, pero estaba Carmina, se chama Carmina. Foi a que lle enseñou a retocar. Camaño, os seus pais, mandaron a aprender a Casado, ao estudio de Casado. Quen lle enseñou a retocar foi Carmina. Vale. Son así unhas pequenas cousiñas para que nos vayamos situando. Entón, aquí fixéronse varias preguntas e houve respostas. Entón, podemos empezar por a pregunta de Natalia, que decía, por que cando rematamos os estudios, a nosa preparación, a nosa formación de fotografía, son os homes os que acaban acaban traballando ou tendo máis posibilidades de traballar no mundo laboral de fotógrafos, e nós non. Entón, Rosa fixo todo aí unhas gráficas moi boas, e ela acabou dicindo, por que non se ven tantas mulleres se somos as máis matriculadas e as máis tituladas? Porque non se ven máis no mundo laboral de fotógrafas. E volvendo agora a un ensaio que lín fai moitos anos e non o entendía, tiña 17, 16, un libro de Virginia Woolf que se titula Un cuarto propio, non o entendía moi ben. Despois foron pasando os anos, entendino mellor. Entón, ela decía, preguntábase, por que as mulleres son pobres? Era unha pregunta que facía moitas máis, un ensaio moi longo e moi bo, recomendo que o leades, que é estupendo, non ten pérdida. Eso que era en 1928, algo así, maravilloso. E entón, ela respostaba, un cuarto propio. E que era un cuarto propio, claro, eu pensaba, un cuarto propio xa teño na miña casa, teño un cuarto propio. E cartos tamén teño, xa traballaba de fotógrafa e tiña cartos. Pero non era así, era algo máis, vai máis aló, o de cuarto propio. Liberdade para poder de decisión sobre nós mesmas e sobre a nosa economía. Claro, ahora aquí a maioría ten todo isto. Pero aínda hai algo que pesa nas nosas mentes para acabar sendo libres totalmente. No principio, María Xosé Agra dixo estas xornadas son un espazo para reflexionar e debatir. Estaba dando unha resposta. Isto é unha resposta. Se nós aquí facemos isto, debatimos, expoñemos, analizamos, estamos buscando, eu creo que atopamos respostas. E a partir de aí creo que se poderán mellorar moitas cousas. Nerea Paños, que non sei se está por aí, pois tamén dou unha resposta, que era a hipersexualidade analizou a publicidade, recordades? Crise de autoestima, religión, paternalismo, e todo isto, pois, provoca, ela decía como un pouco así, con medo, pero trastornos psicolóxicos. Bueno, habría que pensar. Pero despois vamos ao médico e nos dá pastillas para dormir. E xa está seleccionado, non? Entón, Xisela Franco nos enseñou unha serie de vídeos onde se vía os esforzos das mulleres labradoras, pescadora, e que cando chegaba un punto que estaba sobrepasada de traballo. Esa é a liberdade de decidir hasta aquí. E se outra xente que depende de min, pois que se busque a vida, non? E o descanso. Necesito descansar e pasaramos dolor de osos. E liberdade tamén. Algo maravilloso que dixo Mari Quintero foi que a liberación da muller foi cando se pudo bailar sin estar acompañada. Eu bailo moito, gusta moito bailar.
solto, agarrado, e pareciume moi boa esa resposta tamén. Ben, chegado así a este punto de respostas, preguntas, pois eu creo que teríamos que seguir facendo estas xornadas. Creo que deberían quedar institucionalizado xornada de Mari Quintero. Eu creo que se debería facer cada ano, cada 2 anos, máis ou menos. Eu creo que seguirían saindo respostas, preguntas. Tamén necesitamos, eu creo que se necesitaría unha axuda, de alguna maneira, desde as institucións para investigar e para buscar respostas desde nós, desde as mulleres, pero con axuda. Axuda, claro, cal é? A económica, que é a que se está recortando. E, sobre todo, nós que estamos ao final da cola. Pois creo que nada máis. Eu atopei moitas respostas. Para min, Mari Quintero, coñecía, pero pouco. É unha muller maravillosa, ten unha forza aínda con esta edad como sería antes. E nada máis, hasta aquí. Moitas grazas por esas reflexións e por esas achegas. E agora, para rematar esta primeira quenda de intervencións, Víctor Vaqueiro fainos unha aproximación tamén a algunhas cuestións da fotografía na época. Bueno, boa tarde. Eu quixera facer, pois, en certa maneira, quería isto do que coñecía o programa desde hai unhas semanas, pois enmarcalo no contexto do que se está a facer hoxe en día, esencialmente en Europa e en Estados Unidos. Para iso, pensei, en primeiro lugar, isto vai estar dividido en 2 partes, breves as 2, porque, de alguna maneira, estou subordinado ao tempo, digo que eu intentaría facer unha perspectiva do que é en 4 pinceladas, como non pode ser de outra maneira, o que, digamos, as liñas mestras da fotografía contemporánea. Claro, o que ocorre é que, ao pensar nesto, pensei, ademais, outra cousa, e é que, se eu presento isto tal e como está, hoxe, pois dou a sensación de que esta selección que fixen de 9 fotógrafas, pois son 9 paracaidistas que caíron. Como eu penso que cando tiñamos 12, 13 anos, estudiábamos historia, decíamos que historia era a sucesión sucesiva dos sucesos sucedidos sucesivamente. Como eu creo que eso non é a historia, de alguna maneira, se me permitides que o diga de unha maneira un pouco pedante, como son un historicista, pois decidín nunha primeira parte, eu penso que vou resolver as 2, a primeira en 10 minutos ou 15 e a segunda en outro tanto, pois, de alguna maneira, comunicar algo que non é evidente para a inmensa maioría da xente. Vivimos nunha sociedade da imaxe, sen embargo, hoxe vímolo pola mañán, non hai estudos normados de fotografía na universidade, pois, como decía eu, en comunicación audiovisual, as únicas 2 asignaturas de fotografía que existían desapareceron. E entón, pois, de alguna maneira, intentarei reconstruir en 10 minutos, pois, esa historia da fotografía que nos leva desde o ano 1826, primeira fotografía documentada, os tellados de París, autor Niepce, isto os anos 70, que é onde se produce a última inflexión da fotografía. Quero dicer con isto que a fotografía, todo o mundo ten claro que a historia da arte se periodiza e a xente sabe pois que aquilo é románico, aquilo é gótico, aquilo é neoclásico e o outro é barroco. E iso, pois, realmente non se concibe así na historia da fotografía, pero iso tamén é así. Eu xa digo, dunha maneira moi groseira e con trazo grosso, tentarei, en primeiro lugar, reconstruir
construir esa historia até chegar aos anos 70 e, a continuación, ver esas 9 mulleres. Esas 9 mulleres collín digamos, establecín unha certa perspectiva. Esa certa perspectiva sería que a máis nova delas, se non me falla a miña memoria, ten 62 anos, é dicir, son mulleres cunha obra xa consolidada. A maior, Diane Arbus, se vivira, tería 92, e entón, pois xa digo, é dicir, son xente pois dunha idade pois relativamente xa non son unhas nenas, polo tanto, cunha obra sólida e, polo tanto, sobre as cales hai un certo consenso da crítica para opinar sobre elas. E con eso comezamos. Vamos ver, é dicir, isto sería o primeiro... Sí, gracias, Encarna. Isto sería, digamos, esos, por decirlo de alguna maneira, esos 150 anos que van de 1826 a 1970. Aí hai unha liña azul que vedes que ten unha orixe, sí, 1826, primeira fotografía coñecida, e a última, pois que estaríamos por aquí, é dicir, ano 2015 ou 2016, onde estamos hoxe. E estas liñas interrómpense, e con eso quero simbolizar que hai, digamos, períodos no que se superpoñen as perspectivas. Non todo, é dicir, non toda a perspectiva da mímese remata aquí na Primeira Guerra Mundial, senón que se prolonga, pero, digamos, esta división é máis ou menos admitida pola crítica. Ben, esos tres períodos nós estaremos situados aínda no terceiro, é unha primeira perspectiva na que se considera que a fotografía é unha reproducción da realidade, é dicir, a fotografía copia a realidade, de alguna maneira é a teoría da mímese, é dicir, a fotografía copia estrictamente a realidade, algo tamén, digamos, coñecido na historia da arte, nesa dobre dialéctica de se a arte copia a realidade ou se a realidade copia a arte. Hai unha cuestión que me interesa subliñar, é dicir, unha das primeiras definicións que se fai da fotografía, probablemente a primeira definición que se fai da fotografía, é que a fotografía é o espello con memoria. E isto interésame subliñalo moito, a noción de espello, porque se vos dades de conta, estamos en 1826, se vos dades de conta, unha das primeiras definicións que se fai da fotografía, da literatura, da narrativa contemporánea é a de Stendhal. A novela é un espello, outra vez espello, ao longo do camiño. Digamos, esta coincidencia entre a idea de espello para fotografía e narrativa non é casual. 1826 son, en números redondos, 30 e tantos anos máis tarde da Revolución Francesa. E iso quería suliñalo, é dicir, tanto non podo meterme por ese camiño, pero se quixera apuntar ideas, que é o único que podo facer, apuntar ideas, é dicir, a idea de que tanto a narrativa, a novela, digamos, como a fotografía son fillas da Revolución Francesa. A fotografía arrincona a pintura e a novela arrincona a poesía. As dúas teñen que ver coa toma do poder por unha clase revolucionaria, a burguesía, aquí o 14 de xullo de 1789 toma a Bastilla. De alguma maneira, este comportamento lóxico, é dicir, as monarquías normalmente tendentes á ociosidade e á vagancia, pois podense permitir o luxo de ter ali unha persoa que as pinte. Agora ben, o burgués non ten tempo para esas cousas. Ben, é dicir, esta fase da fotografía, que abaixo asinalo ben, é dicir, esa é unha fotografía feita polo fotógrafo Duchamp, que acompaña a ver se alguén mo recorda, isto a Flaubert na súa viaxe ao Exipto para tomar notas para a súa novela Salammbô, pois é unha novela que unha fotografía da que hoxe nós identificamos como a fotografía, por decirlo así, de toda a vida. É dicir, un coloso aí fotografado de frente e mesmo con unha persoa ao lado para que se tome nota da escala, da proporción. A segunda fotografía, o segundo período comeza aproximadamente nos anos
que preceden, que están ou que seguen inmediatamente a Guerra Mundial, República de Weimar en Alemania, etc. E é a fotografía como transformación da realidade. A fotografía xa se considera que non copia a realidade, senón que a transforma, que a interpreta. E aí tedes esa fotografía feita por un fotógrafo famosísimo, Alexander Rodchenko, ruso, que é algo totalmente, digamos, hoxe eso parece evidente, vamos, estamos feitos a isto, pero é un picado e eso no ano 20 tanto, nas décadas dos 20, pois era revolucionario. Pensemos tamén unha cuestión que na época dos anos 20, os tolos 20, estamos falando das vanguardas, localizadas esencialmente en tres lugares, quedeime sin isto. Rusia, como consecuencia da Revolución Soviética. 2, Berlín, todo o movimento dadaísta, etc. E 3, París, surrealismo, etc. Isto, escoítase ben así? Bueno, pois quedeime. Sí, esta outra vez, sí. Ben, e esa foto xa vedes que de alguna maneira violenta esa idea da frontalidade, é dicir, da fotografía documental. Finalmente, este período, xa digo, prorrógase até un ano que nos parece clave, é dicir, que ao redor do cal tamén hai un certo consenso. En esos anos aparece unha cámara que, en definitiva, isto, quixera facer unha observación no segundo período, tamén é certo que aparece unha cámara mítica, a Leica, feita, digamos, fabricada por un enxeñeiro alemán, Oskar Barnack, e, de alguna maneira, esa cámara que non pesa ni siquiera 1 kilo, libera, como vulgarmente se di, libera o punto de vista. Non é igual ir con unha cámara de 12 kilos que necesariamente ten que estar ancorado á terra mediante un trípode que con unha cámara que un move con unha man perfectamente, e iso permite, digamos, contrapicar, picar, angulacións, etc. É dicir, violentar esa frontalidade propia da fotografía do século XIX e dos primeiros anos do XX. Iso, xa digo, prorrógase até os anos 70, donde hai unha, xa digo, a aparición dunha cámara que axuda a mudar, non eso só, pero sino que axuda a mudar a perspectiva que a Polaroid SX70. E aquí aparece a fotografía, unha nova forma de ver a fotografía, non como copia, ou xa, non como reproducción, non como interpretación, sino como pegada da realidade. É dicir, coménzase a considerar que a fotografía rompe unha identificación que había antes. Antes considerábase que a fotografía é a realidade, o espello, a copia, etc. E agora pásase a considerar que a fotografía é unha representación da realidade. E esta, e xa digo, a partir nos últimos 40 e tantos, 50 anos, vese o seguinte, que a fotografía garda coa realidade, e póñense sempre ese tipo de exemplos, que a fotografía garda coa realidade a mesma relación que garda a pegada na praia co ser humano, a fogueira co lume ou con incendio, ou asobío coa locomotora. Hoxe as locomotoras xa non asobían, verdad? E agora poño aí esa imaxe, esa é unha imaxe do fotógrafo canadiano Michael Snow, é unha imaxe famosísima e que está na Galería Nacional de Ottawa, en Canadá, porque, de alguna maneira, isto paso a comentar brevísimamente, porque, de alguna maneira, anuncia e enuncia un novo tempo. É dicir, aí hai, como vedes, vemos algo así como un trípode e vemos algo que está aquí colocado e vemos que son cousas parecidas pero que se van multiplicando. Ben, esa fotografía faise da seguinte maneira, é dicir, o fotógrafo coloca unha Polaroid, unha cámara Polaroid diante da imaxe e a continuación construe un rectángulo con eso que normalmente coñecemos como fita carroceira e ese rectángulo é de tal maneira e el calcula as dimensións que lle caiban 4 fotografías Polaroid. É dicir, se nos fixamos, ese rectángulo está construído de tal maneira que cada fita pisa a anterior e é pisada pola seguinte, verdade? É dicir, deseña unha especie de espiral. E a continuación está a cámara, dispara, obtén unha Polaroid e pega aí. Volva a disparar, pega aí, volva a disparar, son 2, pega aí, volva a disparar, 3 e volva a disparar finalmente e pega aí. É dicir, hai algo que, de alguna maneira,
subvirte e inaugura unha forma de ver a fotografía. É dicir, nós estamos vendo algo que ten que ver coa fotografía. Aí, se vos dades de conta, como o espello vai desaparecendo, vai devorando ao fotógrafo que non se ve reflectido. E, en definitiva, esa imaxe é unha metáfora da fotografía, é dicir, como proceso de disolución e morte. Toda fotografía é un rexistro de morte. E se unha fotografía que vemos, decimos, bueno, pois isto a min non me resulta moito rexistro de morte, só haberá que esperar 20, 50 ou 100 anos para que esa fotografía se convirta nun rexistro de morte. De alguna maneira, este tipo de fotografías inaugura tamén algo diferente, e ese algo diferente que é tan importante como o resultado o proceso. É dicir, esta fotografía o que nos mostra é un resultado, pero tamén nos vai sinalando como se fixo esta fotografía. E dito isto, comenzo con esas 9 mulleres fotógrafas. E aí tedes, pois, en gran medida, pois eso que acabo de decir, non unha reflexión desta fotógrafa, Diane Arbus, que é a primeira coa que vou comezar. E é que o tema, volvemos a esa idea, é tan importante ou máis que a fotografía, a partir destos anos, vai desaparecer, e en eso a fotografía achégase, pois, poñamos por caso, a poesía ou este tipo de cousas, vai desaparecer a idea da fotografía individual para converterse no proxecto fotográfico. É dicir, unha persoa que faga fotografía vai concebir o seu traballo fotográfico igual que unha persoa que fai poesía, un libro. Colle un tema determinado, a liberdade, o amor, a soidade, e escribe 20, 30 ou 50 poemas. E a persoa que vai fotografía vai coller ese tema e vai facer un grupo de poemas xirando todos ao redor do mesmo tema. Vou comenzar precisamente con Diane Arbus, e unha fotógrafa que xa digo, aí vedes, nace no 23 e suicídase no ano 71. Unha persoa que vive, pois que en definitiva a súa fotografía mostra algo do que estou dicindo. É unha fotógrafa que se dedica esencialmente a fotografar, digamos, as persoas que están na fronteira social, é dicir, as persoas excluídas, as persoas que son, se me permitides entender o que vou decir, anormais no sentido de que están fora da norma, é dicir, afora dese consenso social e que a sociedade inxustamente marxina. Bueno, aquí tedes, hai unha cousa que me parece de interese subliñar e é os inmensos pés de foto que Diane Arbus coloca, é dicir, son moitas veces, os pés de fotos son irónicos, porque se vos dades de conta moitas veces, pois eu que sei, imagínome a mellor un transatlántico entrando no porto de Vigo e vedes a foto do transatlántico e entón debaixo o pé de foto é transatlántico entrando no porto de Vigo. Claro, eso, o cal é redundante e absurdo. O interesante sería que puxera ese transatlántico e se puxera vaca pastando nas montañas de Ancares, pois polo menos faríanos reflectir, pero outro, xa digo, o pé de foto ou é redundante ou é ideolóxicamente perverso coa intención de dirixir a nosa lectura. E isto, xa digo, é o traballo da Diane Arbus. Aí, por exemplo, eso é interesante, cando nos enteramos que ese mociño inocente con esa cara tal e que leva esa pegata aí de Deus bendiga América, pois está preparándose para unha manifestación a favor da guerra. Estamos no ano 67 e estamos obviamente falando da guerra do Vietnam, algo que veremos repetido en fotógrafas que aparecen aquí. Outra vez tedes aí, é dicir, o asunto outra vez de xente que está fora da norma social, neste caso unha persoa dobremente fora da norma por ser xigante, por ser xudeo, ou este caso concreto, non, a nanos que ela, por outra parte, e pareceme interesante, en moitas ocasións, como que estamos vendo, ela cita o nome, é dicir, non son persoas anónimas, senón que son persoas con nome e apelidos que merecen ser consideradas como tal. Vamos con Martha Rosler, que é unha fotógrafa, digamos, esencialmente con unha intencionalidade, como casi todas elas, é dicir, con unha intencionalidade política, e é pois unha persoa que outra vez reflicte a cuestión da guerra, non? O propio título da serie, Levando a guerra a casa, xa o di todo. E aí tedes, pois, de alguna maneira, esa idea, teño que comentar moi brevemente, esa idea de dous soldados norteamericanos pesquisando, é dicir, como se estuveran registrando ao fogar, e
a continuación, pois, unha fotografía, pois, totalmente corriqueira, non? É dicir, o que calquera dos nosos fogares. Ela, Marta Rosler, o que fai en ocasións é facer unha especie de paráfrase da televisión, verdade? A televisión métenos en casa as noticias e especialmente na sociedade americana. Pensade, por exemplo, no caso do famoso do documental de Michael Moore, sobre as armas, é dicir, a presencia das armas na sociedade americana. E, de alguma maneira, eso ela reflicte poñendo esa rapaza que consulta o seu móvil e tal, pero que na súa casa pois hai persoas feridas ou mortas e hai escenas de guerra, de morte, etc. Aquí xa estamos no ano 2004, ela reincide, pero xa non é a guerra do Vietnam, senón é que é a invasión de Irak. De alguna maneira, ela fai un guiño ao espectador ou espectadora no sentido de vestir a esa rapariga que está aí, a esa moza, con vestidos que recoñecemos como orientais, verdade? E aí, pois, aí temos, digamos, é dicir, esa moza máis ou menos vestida a moda e tal, pero diante dela, pois, as imaxes do cárcere de Abu Ghraib. Ruth Orne Thompson, que é unha fotógrafa, estou intentando, xa digo, deseñar liñas básicas da fotografía e a toda velocidade. Ruth Orne Thompson, que é unha fotógrafa que hai 15 anos ou 20 anos máis ben, expuxo en Vigo, pois, resulta que fai fotografía estrictamente fabricada e, ademais, volvendo a métodos, digamos, do século XIX. É dicir, esta fotografía está feita con unha cámara estenopeica, que é a cámara máis simple que vos podedes imaginar. É dicir, é unha caixa, imaginad unha caixa de madeira e que sexa dun formato como unha caixa de zapatos. Diante leva un buraco e detrás unha firgua pola cal metedes unha placa sensible, verdade? E, a continuación, enfocades, secades o tal, pechades, dades tempo de exposición, 2 minutos, 3, e revelades. Esa cámara ten unha especificidade que dá prácticamente o estenopo, quero dicir, o buraco ten que ser moi fino, e dá unha profundidade de campo infinita, e iso permite pois este tipo de fotografías. Normalmente, ela que fai? Pois ela instálase diante dunha paisaxe, vese claramente nesta imaxe, por exemplo, entón, pois, unha fotografía da Torre de Pisa recortada, ela fai branco e negro, entón a cor óbviase, entón, pois, isto non fai falta viaxar a Pisa para saber que ao pé da torre, pois, hai o batisterio e esta cousa, e entón, eso, de alguna maneira, pois, subvirte a realidade, en gran medida, o proceso constante é de subversión da realidade, non? E entón, pois, vemos aí esa torre, pois, situada nunha especie de deserto, e o título desta serie, todas son da mesma serie, chámase Expedicións, no sentido, teñen todas, obviamente, con esta perspectiva, un carácter moi onírico, e de alguna maneira remite ao mundo dos soños e a este tipo de cousas. Debo decir así, do meu punto de vista, que hoxe a fotografía verdadeiramente obedece a 3 grandes liñas. Por unha parte, a semiótica, por outra parte, a psicoanálise e, finalmente, pois, a aportación feminista, que é clave, digamos, sobre todo das feministas norteamericanas, nos últimos 30 ou 40 anos. Barbara Kruger, que é unha fotógrafa que ven da publicidade, xa se lle nota, normalmente reutiliza fotografías, é dicir, ela non é fotógrafa, senón que practica eso que chamamos, non foi falta explicar a palabra porque está moi clara, apropiacionismo, é dicir, ela colle unha fotografía e o que si fai é meter unhas frases, normalmente desta categoría, sempre con pronomes, ti, eu, nós, que violentan e que elaboran o sentido da frase, non? O seu discurso vai moito nesta liña, e vai moito na liña de a túa felicidade é a miña desgraza, o teu prazer é a miña dor, é dicir, confrontando este tipo de mensaxes que tal, e aí, bueno, pois, en gran medida, isto verémolo despois reflectido no caso dunha fotógrafa francesa, Sophie Calle, debe ser filla de condescendencia española, que
que de alguna maneira mostra esta idea, é dicir, a de o corpo como campo de batalla, algo que veremos na última fotógrafa que presentamos hoxe, Cindy Sherman, é dicir, como ela, a través do autorretrato, reflicte gran parte da problemática social. Ben, aí, outra vez, non? É dicir, sempre collendo unha mensaxe normalmente xornalística ou dunha revista e retorcéndolle o significado, eso, no sentido de que non precisamos heróis ou o que sexa. E aquí está o que vos digo, sempre a miña, a túa, todo ese discurso articulado sobre pronomes. Hoxe, pola mañán, pero penso que xa non está aquí, houbo unha intervención na que se puxo de manifesto a cuestión de como o corpo feminino, digamos, da infancia ou da segunda infancia se utilizaba con fins publicitarios, acordádesvos? Bueno, pois este é o caso de Sally Mann. Sally Mann utiliza, pois, de alguna maneira, esa perversidade ou esa falsa inocencia ou ese sadismo que hai, esa presenza do peor de nós que hai tamén na infancia. Sempre que falo deste tema, inexorablemente veñen á cabeza as primeiras escenas dunha peli ben coñecida, Grupo Salvaxe, de Peckinpah, cando comeza o filme e aqueles homes entran na vila e hai uns nenos, isto da fronteira mexicana, texana, etc., isto xogando cunhas formigas rodeadas de lume e que esas formigas están atacando un escorpión e a cara de sadismo dos nenos de felicidade vendo como as formigas, como o escorpión perece, digamos, e ademais co lume que os vai devorar a todos, pois queda así presente. Isto, e aí está o asunto, é dicir, esa facer ver, todas estas nenas son as súas fillas. Sally Mann tivo tremendamente cru, porque non se pode decir que a sociedade norteamericana sexa precisamente permisiva e que non sexa puritana, e entón tivo denuncias, decir, bueno, pois por corrupción de menores, por inmoralidade, etc. Pero, de alguna maneira, ela quería mostrar tamén unha face oculta que está tamén presente na infancia, non? Aí está, é dicir, fai posar as súas fillas como se foran xa modelos e como se fosen adultas. E aí tamén o asunto de, como diríamos nós, é dicir, como o hábito fai o frade. Esa é a súa filla Jessie e a esquerda, representada como tal Jessie e a dereita representada como tal Madonna, co cal se muda radicalmente a perspectiva, a visión que damos dela, non? Patricia Schwartz, só teño dúas fotos, de alguna maneira tamén complementa ese, eu penso que hoxe a fotografía, bueno, claro, eu falo con paixón, a ver se me entendedes, pero creo que a fotografía probablemente sexa, e máis a fotografía feita por mulleres, un dos discursos máis críticos con respecto á sociedade. Estades vendo como en diferentes aspectos actúan. E aquí actúa, pois, nunha dobre perspectiva. Primeiro, violando o canon establecido de muller delgada, de corpos Danone, etc. E, por outra parte, facendo un guiño, aí recoñecemos esa foto, ese cadro coñecido de Rousseau, o aduaneiro, verdade? E entón, pois, ela fai, digamos, este tipo de mulleres, facéndoas adoptar poses de estatuaria clásica e este tipo de cousas. Nan Goldin, pois, é un caso claro de fotoxornalismo. Agora ben, máis que de fotoxornalismo, eu creo que lle poderíamos chamar de álbum familiar. Que ocorre? Que esta é a súa familia. O título en gran medida o di todo. Ela é unha moza que, violentada polo, vamos, presionada, ou non sei como sería a palabra que teria que utilizar, polo suicidio da súa irmá, ela desenganchada na droga, moi nova, e entón, pois, vive ese mundo. E ese mundo é o que ela fotografa, que é un mundo tan real como infeliz, verdade? E
de alguna maneira, ela ademais o di con estas palabras, é dicir, esta é a miña familia, no sentido de que, claro, a súa familia biolóxica, pois, como é obvio, insisto, na sociedade norteamericana, non a acepta, e entón, pois, ela pois dá con gran valentía un rexistro do que é a súa vida. Bueno, pois non é, efectivamente, unha vida fácil, a ela, o seu compañeiro, os seus compañeiros maltrátana e ela fotografa, aí a tedes, esqueceume, puxen só o título xeral da serie, porque me pareceu máis coherente traer series completas, non? Esta fotografía xa titúlase algo así como Nan Goldin, Nan despois de ser maltratada. E esta fotografía que se chama algo así como hematoma con forma de corazón. Nos diríamos algo así como hai amores que matan, verdade? É dicir, esa frase tan repetida frente a constantes malos tratos e o argumento de machista de no, e que eu a quero moito, pero se me vai a man. Bueno, e finalmente, bueno, quedanme dúas, é dicir, isto é unha fotografía de Sofía Calle moi na liña dun discurso, interésame máis isto, trouxen esencialmente isto, porque a fotografía cada vez máis desconfía da capacidade de transmitir correctamente a realidade e, polo tanto, bota a man, e cada vez máis, a textos escritos. E así presenta, tendo en conta que cada fotografía desas é dun tamaño 60 por 80, o sea que estamos falando 8 por 5, 4 metros, e está cortada, 4 metros por 6 por 4, 24, por 2, 40. Hoxe hai fotografías, hai un fotógrafo alemán, Andreas Gursky, que presenta fotografías de 5 por 8 metros, é dicir, de grandes formatos, non? Pero, de alguna maneira, interésame isto, en primeiro lugar, porque son unha serie de fotografías, é dicir, hai como se dixéramos unha aspiración cinematográfica, e ao mesmo tempo hai texto que intenta explicar digamos, eso, que intenta interactuar eso. E aí tedes, pois, ela un mozo e despois unha reflexión, non se ve nada ben, pero é unha reflexión sobre ela, sobre o tipo de homes que lle gustan, e de alguna maneira, xa digo, frente a este trío que está aí, pois resulta que nós, ao ver as fotos, reinterpretamos o texto e coa lectura do texto fainos reinterpretar as fotos. E aquí acabo con Cindy Sherman, probablemente a obra, do meu punto de vista, a obra máis coherente ou unha das obras máis coherentes que hai na fotografía contemporánea, é unha moza que nace, eu penso que Cindy Sherman nace no 54, o sea que esta fotografía é cando ten 21 anos, e ela leva, bueno, pois desde estes anos, en 75, leva 40 anos facendo única e exclusivamente autorretrato. Que ocorre? Que de alguna maneira ela xoga un papel, e ese papel calé a sentar sobre o seu propio corpo os roles sociais que a contorna fai xogar á muller. E entón, pois, ela vai desenvolvendo diferentes roles, aquí o tedes, bueno, e con unha capacidade transformadora, transformista, digamos, inmensa. Aí tedes unha foto do ano 76, que aparece ela como adolescente, e unha foto tamén do ano 76, bueno, pois, como muller negra, tamén está aquí a análise das contradicións raciais da sociedade americana, etc. E ela, en gran medida, pois, supón leva á práctica ao longo de 40 anos ese discurso que vimos antes na imaxe de Bárbara Kruger de o teu corpo é un campo de batalla. Aquí está como muller, digamos, asasinada, supoñemos, probablemente violada previamente, etc. Aí a tedes, digamos, nunha serie que hai todas as súas fotografías son sen título e un número, vai numerando estrictamente. O que pasa é que, digamos, hai series que se subdividen, estou terminando, e entón, pois, aquí hai unha serie longuísima de
fotografías que reproducen a historia da arte, na cale ela pois vai xogando diferentes papeles ao longo da mesma. Aquí é unha fotografía, vedes que pesada esa fotografía, que pernas máis grosas, que non son así as delas, pero ela utiliza próteses e unha crítica á moda, outra vez, e fai, en vez desa moda etérea de chica, decíamos antes, Danone, pois non, unha cousa pesada, etc. Hai unha outra serie dedicada aos relatos, os relatos maravillosos, contos de fadas, e hai algo moi presente nela, as próteses, neste caso mamarias, ou de outro tipo, no sentido de que enuncia algo, sempre a fotografía enunciando unha presenza e unha ausencia, donde hai unha prótese e que antes houve unha ferida, verdade? E termino aquí, pois, con unha serie de fotografías, sempre ela, ainda que parece increíble, ela é sempre Cindy Sherman. Isto sobre a crítica ao Hollywood, etc. Se vos dades de conta, volvo un momento atrás, nesa fotografía, tanto nesta fotografía como na anterior, aí con moita máis claridade, vese claramente o cable disparador que ela ten na man, un neumático destos para disparar e facer outro retrato. E aquí, xa digo, a toda velocidade e coas presas tal, remato a miña. Ben, gracias a Víctor, gracias aos tres. Ahora abrimos un breve turno de preguntas, de intervencións, no caso de que haxa algunha cuestión alrededor do que expuxeron, estas tres visións complementarias. Ben, eu fago unha pregunta, entón, moi breve, lles agradecería que respostaran, pero creo que falando de fotografía, falando da muller, a muller e a foto, e falando do futuro, pois unha das cuestións que se nos plantea sempre é a profesionalización, o futuro, e gustaríame que os tres pois, que dixeran un pouco cal é a súa visión no momento no que todos nos consideramos fotógrafos de móvil, como se dixo antes, pois cal é o futuro da fotografía e a fotografía profesional. Funciona? Sí. Bueno. Como se nota os que están acostumbrados a falar en público, Eu quero facer un comentario que non pensaba facer, pero esta mañá tocouse dous. Un non se tocou, pero outro sí, o do Photoshop. Ahora a xente está acostumbrada a verse en as fotografías constantemente, pois hacen miles de fotos. Bueno, hai gente joven que se pasa el día haciéndose fotos. E se van de viaje, Dios mío, yo acabo de estar en un viaje en Italia y yo no vi más que palitos de selfie por todas partes, pero eran miles, y no exagero, no exagero, eran miles. Y alguno vio Roma cuando llegó a casa y vio las fotos, porque no le dio tiempo a verlo en el viaje. Entonces, en la época, hace 50 o 60 años, hay que darse cuenta que es un mundo distinto. Esto va para los jóvenes que están estudiando fotografía. No sé si alguno se va a dedicar a la fotografía de retrato, estudio. Es un mundo completamente distinto al de la fotografía creativa en la que tú retratas lo que quieres, como quieres y los pones o no los pones. Es un mundo completamente distinto. Nosotros hacemos fotos por encargo. Y ya digo, y la gente quiere verse lo mejor posible. Hoy quizás acepten fotos porque la gente está tan acostumbrada a verse en fotos que admiten fotos que hace 20 años no hubieran admitido. En el estudio de mi hermana pasaba una cosa muy graciosa. Llegaban muchas chicas. No quiero que me retoque mucho, que no me retoque, yo quiero las fotos sin retocar. Bueno, después de varias veces con esta cantinela, le dije a Mario, vamos a hacer dos fotos de la misma persona, una la retocamos y otra no la retocamos. Entonces había un pequeño mostrador en el recibidor y cuando decían aquello de no quiero que me retoquen, yo le ponía las dos fotos encima de la misma persona, normalmente era una chica o una señora, según fuera, y decía, ahí está. Todos iban a la foto retocada, naturalmente. Y era un retoque no en el que tú hacías desaparecer algunas imperfecciones, porque la gente, en el espejo te ves de una forma, pero en la foto te ves de otra. Y la gente tenía muy poca costumbre en verse en fotos. Tenía una foto de comunión, otra del Domingo de Ramos, y nada más, hasta que se hacía una foto a los 18 años para admirador o para el novio. Entonces la gente estaba poco acostumbrada a ver imágenes, su propia imagen, y quería verse lo mejor posible. Pasó una cosa muy cómica, muy graciosa, mejor. Cuando los compañeros míos de Benito se estaban acabando la carrera,
yo no estaba estudiando, les propuse hacer la orla. Hacía años que no se hacían. Y yo anduve buscando por la escuela de peritos alguna orla para tener alguna referencia y no hubo forma. Bueno, el caso es que empezamos a hacer las orlas que después fueron un éxito por los compañeros por los que yo había tenido. Y todo el mundo, pues muy contento con la orla, pero el éxito mayor, ¿cuál fue? Nosotros les dábamos la orla y una foto, o sea, 3 fotos individuales, tamaño 9-12 de ellos. Entonces estaban con la chaqueta, el uniforme de peritos, que tiene una chaqueta, y aquello fue el éxito. Y eran hombres, ¿eh? Aquello fue el éxito. Claro, lo que se habían hecho hasta entonces eran carnés de fotomatón, y resulta que vieron que había otras fotografías. A todo el mundo le gustaron. Yo no vi ninguno que protestar, dijera, estoy excesivamente guapo. Ni uno. Todo el mundo le gustó. Y eran, ya te digo, de aquellas, me parece que, no sé, pero se debió tardar 10 o 15 años en hacer la primera, que era perito, la primera mujer. Todos los demás eran hombres. Y uno de los éxitos fue este. Entonces, el fotógrafo está muy condicionado por el cliente, porque la gente se quiere ver eso, lo mejor posible. Y claro, si tú le haces una foto en la tal, dice, bueno, para esto me la hago yo. Entonces quieren ir a un fotógrafo y que le haga una foto que él no pueda hacer. Y hoy día, pues eso ya es más difícil, porque con tanta cámara digital y tantas miles de fotos que se disparan y que te cogen desprevenido, pues como escojas una, puedes hacer unas fotos fantásticas, fantásticas. O sea que eso es lo que tenéis que pensar, los que estáis estudiando fotografía, ¿a qué os vais a dedicar? Yo a la fotografía de estudio le veo poco futuro, porque no es necesaria ya como antes. Son tantas las fotos que se hace uno a los pocos años de vida, de viaje todos los días, tú ves en los restaurantes la gente se hace fotos constantemente, en la terraza del bar, en la barra del bar, en 50.000 sitios, cualquier sitio vale para hacerse una foto. Y entonces no hay esa necesidad de hacerse una foto en profesional. Quizá dentro del mundo de la publicidad y la fotografía industrial quede un poquito más, pero tampoco es lo mismo ya, porque las máquinas digitales han ayudado mucho y el personal técnico de las empresas, aquellas fotos para las que a nosotros nos llamaban, pues hoy no nos llaman, las hacen ellos, las hace el perito, las hace el ingeniero. ¿Por qué? Porque la máquina le resolventa una cantidad de papeletas increíbles, increíbles. Entonces, yo digo que el mundo de la fotografía profesional de retrato es completamente distinto al mundo de la fotografía creativa, que uno hace lo que considera que debe de hacer, la idea que tiene sobre un tema. O futuro da fotografía era algo así, non? O que nos propoñías. Desde que se inventou a fotografía, que non fai tanto, pero podemos ir máis atrás, que a pintura, ou despois máis adiante, co cine, sempre houve cambios moi grandes. Acaba de se producir agora un cambio moi grande de analóxico a digital, de cámaras que levamos no bolsillo, todos os móviles teñen cámara, todos facemos fotografías, pero creo que iso non debe asustar a xente que se quere dedicar profesionalmente, pois a facer retrato, ou fotografía social, bodas, bautizos, comunións, que calquer outro tipo de publicidade. Eu creo que iso non debe asustar, porque hai unha profesionalidade, hai unha aprendizaxe, hai unha técnica, hai unha visión e tamén un ver diferente. Hai un tempo que se dedica e eu creo que iso non é unha competencia. En canto a fotografía de autor ou autora, fotografía pois que para colgar nunha sala ou así, pois é igual, para min é o mesmo. Dicir, non se acaba ou non se vai acabar o de facer fotografías creativas ou porque todo o mundo teñamos móvil e todo o mundo fagamos fotografías. É máis, hai veces que fotografías sacadas con móviles pois poden ser colgadas nunha sala, pero o que está, o importante é quen está detrás. Non porque se teña unha cámara grande ou unha cámara de móvil, pois se fagan mellores fotografías. Entón, pois todas e todos para diante. Todas tamén, bueno, todas. Coxer a todas. E nada máis. Bueno, pregúntanos, Xosé, que
cal é o futuro da fotografía. Xa sabedes aquilo que decía Mark Twain, é difícil facer prediccións, sobre todo os que se refiren ao futuro. Entón, pois claro, quero decir, aquí eu penso que a cuestión está en algo clave, como definimos a fotografía. Entón, hoxe, aínda, pero sospeito que non por demasiado tempo, cando digo non por demasiado tempo, quero decir, a mellor unhas cantas décadas, digo que depende como definamos. Si seguimos creendo, como no século XIX, que a fotografía debe ser reflexo da realidade, o meu alumnado decía máis veces, preguntaban eso en segundo, en cuarto xa non o preguntaban, decían, vamos ver, é que non é ético modificar unha fotografía. E entón preguntaba eu, unha fotografía é arte? Por suposto que é. Bueno, pois entón mira, vamos ver, por que non me preguntas se é ético que Van Gogh pinte aqueles xirasois ou que Cézanne pinte aqueles paisaxes con perspectiva? Aquilo xa non é a realidade. Por que non me preguntas se é ético que as señoritas da Viñón non foxen aquilo? Por que non me preguntas se é ético que Aureliano Buendía levara no seu pene aquel tatuaxe monumental? Verdade? É dicir, se falamos de arte, falamos da capacidade ficcional. Falamos, Ruth Zornezón, falamos da capacidade de inventar, digamos, horizontes, de inventar novas situacións e de inventar tal. Entón, se te queres quedar coa fotografía como eso que está aí para reproducir, adiante. Se crees que esencialmente a fotografía, eu penso que vai polo sentido que hoxe vemos aquí, que é constantemente creación de ficcións, pois eso é outra cousa. Coincido con Roberto de que efectivamente a fotografía de estudo, pois sí que está nas últimas, non? É dicir, porque dadevos de conta que todo isto xa non corresponde ni nada, ou é dicir, as persoas que hoxe están facendo algo significativo, pois non traballan nun estudo, é dicir, traballan outra cousa que teñan o seu estudo ou que convirten en ocasións na súa casa nun estudo, pero, sobre todo, porque se produciu, agora podo completar cousas que antes non dixen, produciuse un mecanismo que poderíamos chamar inverso, é dicir, antes existía o que eu podía chamar, que me gusta chamar así, pois o fotógrafo ou a fotógrafa cazador ou cazadora, a persoa que saía á rúa e vía cousas que fotografaba, que lle parecía interesante. E hoxe é ao revés, é dicir, a persoa que di, eu quero falar sobre a liberdade ou sobre o amor, sobre o sexo ou sobre a vinganza. E entón vou fabricar realidades para fotografalas. É dicir, fabrícanse cousas que só teñen por función seren fotografadas. Esa cousa fabrícase, fotográfase e a continuación desmantélase. E iso proxecta cousas interiores, é dicir, dores interiores, soños, o caso, como digo, de Ruth Zornezón, é obvio, verdade? Entón, en función de que tipo de fotografía escollamos, pois escollemos. Agora, para min, a cuestión de se esa fotografía é digital ou non o é, aborrezo o termo analóxica, porque non é analóxica, é unha fotografía, en todo caso, de base fotoquímica, pero analóxica son as dúas, no sentido de que son un análogo, que diría Platón, da realidade. Entón, según definamos o que entendemos por fotografía, bueno, pois deitarémonos cara a un lugar ou cara a outro. Ben, pois moitas gracias. Até aquí estas tres exposicións complementarias e agora o que sí lles agradecería é que seguiran porque ahora mismo vaise proceder, as coordinadoras van proceder á clausura e logo veremos a exposición. E agradecemos aos intervintes, a intervinte e aos intervintes, creo que os tres que merecen un forte aplauso.